Moitas grazas, señor presidente. Eu quixera empezar por agradecer, en primeiro lugar, o apoio do Grupo Socialista e do Grupo de Alternativa Galega de Esquerda. En relación coa emenda do Grupo Socialista, só imos aceptar a segunda parte da mesma, non a primeira. Entendemos que esa non debe ser, en todo caso, a prioridade. E ao diputado que exerceu a portavocía do Grupo Parlamentario Popular, si me gustaría dicirlle un par de cuestións. Vostedes teñen aquí a manía de vir a enredar con mentiras, con manipulacións, para non falar dos temas que se traen a debate. O BNG nunca tivo responsabilidades executivas sobre ningún orzamento. Por lo tanto, se o Partido Popular gobernou durante 8 anos en Madrid, terá que explicarnos por que temos a situación que temos na actualidade. E quen goberna neste momento, e vai a desmantelar liñas, servicios e estacións, é o Partido Popular. Non son os demais. E sobre o que hai que posicionarse é sobre que modelo queremos en Galiza. Vostedes que queren que pase un ave e que non pare en ningún sitio. Eso é a solución aos problemas de mobilidade deste país? Non. Non o é. Desmantelar liñas non mellora a situación e a posición dos galegos e das galegas. E iso é o que está facendo neste momento o Partido Popular. E mire, vostede mesmo votou neste Parlamento hai non tanto tempo a favor da creación dunha compañía ferroviaria galega. Sí. Acordos deste Parlamento na pasada legislatura, anuncios do conselleiro para a creación dunha compañía ferroviaria galega. E o que estamos falando, cando se piden as transferencias, non é de que haxa que construir outras liñas, é de aproveitar as liñas que hai. Non é a transferencia da titularidade da liña, é a transferencia do uso desas liñas. E cando un negocia unha transferencia, tamén lle reclama ao Estado as inversións que son necesarias e xustas para este país. O que pasa é que vostedes están claramente nunha estrategia de destruir todo e permiten que se desmantele neste momento o tren no noso país. E iso é un erro histórico que vamos a pagar con creces. Porque isto non é só un problema de si pecha unha ou dúas estacións, este é un problema de modelo de futuro e das posibilidades de moitas zonas de Galiza que se van a quedar literalmente incomunicadas, porque mesmo vostedes saben que hai algúns dos servizos que se van a pechar onde non hai servizos de transporte alternativo e onde é falso que sexa máis barato ou que non teña futuro o ferrocarril. O que hai que facer é apoialo. Evidentemente, ao Partido Popular eu xa sei que o señor Feijóo o que non lle guste o tren, o señor Feijóo prefire, efectivamente, os avións dos seus amigos empresarios e os yates de persoas que andan en negocios máis ben turbios. Lamentamos que vostedes deserten de defender o ferrocarril e que máis unha vez se poñan do lado do Partido Popular e sigan traicionando a Galiza. Eu agardo que algún día Galiza os traiciona a vostedes. Nada máis e moitas grazas.